Decida, que se cruzou algunha vez coa princesa da noite? Falou alguén coa princesa de Eritrea ou contemplou como danzan arredor do lume as princesas Amnesia ou Zazá de Zuluzazú, Confidente ou Xapina ou Doremi? Son moitas as princesas que viven escondidas no fondo dun pazo ou no alto dunha torre. Están tan ocultas que algúns mesmo esqueceron quenes son e, embargantes, merecen volver a ser descobertas. Por esta razón, a continuación, imos ver algo do que se sabe destas princesas descoñecidas, anónimas ou desaparecidas. Segredos de palacio, run de corredores, forestas encantadas, etc. Só hai que buscar, investigar e resolver para descubrir o mundo das princesas esquecidas. E, quen sabe, pode ser que alguén se recoñeza en algunha delas. A princesa Brandiña. A princesa Brandiña é da familia do rei Fondazáns. A inactividade é a súa norma e ten a pereza como lema. Esta familia luce, en lugar de coroa, un gorro de dormir. En vez de traxes de gala, camisones. A princesa Brandiña ten como norma absoluta non facer nada que poida costarlle o menor esforzo. Deítase cedo, levántase tarde e nunca perdoa unha sesta. Soñar é contar historias que non se contan. Da mesma familia é a Bela Dormente. Co pretexto dun pinchazo de nada, dormeu durante 100 anos, arrastrando toda a súa corte a dormir con el. A princesa Zuluzazú. Bailar é como voar sobre o chan. A Zazá de Zuluzazú encantanlle as saias que fan frufru e os vestidos con moitos volantes parecenlle moi elegantes. Algúns afirman que vai descoidada, desaliñada e desarreglada, e el encolle os sombreiros, porque desdeña os patáns e a todos aqueles que non comprenden as persoas orixinais. Encántalle a cumbia, a danza do ventre e as festas, pero o que lle chifla son os espectáculos insólitos, as piruetas e a xente estrafalaria que se salta etiqueta. E vivan as pizpiretas! Princesa de Eritrea. Palabras doces, palabras todas, palabriñas, palabrotas, palabras cálidas, palabras graciosas, palabras brandas. En canto se termina unha comida ou se acaba un baile, a princesa de Eritrea márchase primeira e sobe as escaleras dos 1000 chanzos que leva aos salóns da gran biblioteca. Lé todo o que atopa, novela, poesía, contos, filosofía e ata revistas de cotilleos. Soña con días divididos en capítulos, aos que ela podería poñer título. Exprésase con rimas, sempre fala en verso e sabe o diccionario de memoria.
seguir. Os segredos están pechados e o seu único desexo é fuxir. A princesa confidente acompaña sempre, corrixe, aconsella e consola a outra princesa. Alma xemelga ou amiga da alma, comparte con ela os momentos máis íntimos, así como a rutina cotidiana. É toda oídos cando está triste. Está ao tanto de todos os seus segredos, de todos os seus misterios. A confidente é a súa mellor amiga. Di dela que recolle as confidencias, como quen recolle flores. A princesa descoñecida. Ninguén a coñece, é imposible atopar o menor indicio dela e, nen embargantes, existe. Por favor, se alguén ten algún dato sobre ela, que me escriba. O meu mundo está cheo de segredos. Algúns seiranse, pero outros están perfectamente guardados con chaves en caixas, caixóns ou en cofres. Hai moitos tipos de chaves, pero a máis importante é a de meus sonos. A princesa Amnesia. A princesa Amnesia falta as citas, perde sempre os trens e chega aos espectáculos cunha semana de adianto ou con 3 días de retraso. O seu trato característico esquece o todo. Quen é ela, quen son os demais, o que ia facer e por que está onde está. En lugar de memoria ten un enorme burato negro. Cando esquezo algo, unha idea xoga escondite dentro de min. Na mesma familia está a Cincenta, tan atolondrada que nin oeu as 12 badaladas de medianoite, e a súa carroza convirteuse en cabaza e o seu vestido en farrapos. Da mesma familia tamén é a princesa Majara, completamente aparvada, fai cousas sen sentido. O seu reino está feito a súa imaxe, trastornado, poboado de inxenuos, tarambainas, de tirulecos e de lunáticos charados. Nada funciona como é debido, todo está descolocado. Os pais fan os deberes, os cans sacan de paseo os seus amos, os guapos son feos e os feos son guapos. Casada por casualidade co rei Calamidade. A princesa efímera de China. Forma parte dunha dinastía na que Xuse é princesa por un día. Princesa dun día, princesa de por vida. É unha princesa moi fermosa e lixeira como o aire. Forma de vida. A vida de efímera dura só unas poucas horas. Pola mañán despertase nun casulo e medra moi rápido ata voar polas súas propias as. Pode verse nos xardíns, con vestidos preciosos aspirando o perfume das flores. Vive en China, no norte de África e en Europa durante os meses de verán. É moi amiga da súa niña. A princesa Sabina. O seu nome non ten ningunha relación co seu aspecto físico. É moi fermosa, non babea, non croa, non ten espullas. A súa pel non é verde, senón rosa forte, e ela é do máis doce e refinado.
Vive nun pazo, non nun charco. Buscar sen saber quen é, estar segura en embargantes de recoñecelo. Anda buscando o seu príncipe azul, convencida de que se agacha no aspecto dun sapo. Non perde a esperanza de atopalo. Segundo as últimas noticias, segue cos pés a remollo e soa. Príncipes. Guapos ou feos, altos ou baixiños, encantadores ou malvados. Somos unha cantidad infinita de príncipes. A nosa vida non é tranquila. Debemos errar polas forestas para atopar a princesa que nos está destinada. E entón, despertala de cara, ubicala para despertala. Ás veces o asunto termina mal, e algúns se convirten en sapos, un outro animal menos coñecido, mosca común ou raposa do deserto. Pero xeralmente, cando un príncipe coñece unha princesa, os contos asegúrase que ao final se casan, viven felices e comen perdices, e que son felices para sempre. E non se di nada máis, o que resulta bastante sorprendente. A historia acaba aí. Pero, que en realidade os príncipes despois da súa boda? Viaxes. Outra vez el baile. A pé en tren por senderos de terra, a lomos dun burro ou enriba dun águia. As princesas encántalles percorrer mundos. Para moita viaxar a lomos dun elefante supón un gran cambio de vida e costumes. E como iso, resulta bastante incómodo. Procuran que se les instale ali un pequeño palacio con baño e balcón incluídos para axudar a multitude. As princesas de Babilonia cultivaban ali o seu xardín. Eran célebres os xardíns colgantes de Babilonia, unha das 7 maravillas do mundo, tanto para a ducha como para o rego. Empregaban as trompas dos elefantes. Era moi práctica. Protocolo. Naturalmente, tanto as princesas como os príncipes debemos practicar o arte da danza con gracia e delicadeza. Escoitar que somos patosos é unha ofensa. Os bailes máis apreciados son o vals, o tango, o mambo e a muñeca. Pero para as noites tolas, o mellor é rock and roll. Tamén debemos respetar a etiqueta, é dicir, temos que cumprir as normas de urbanidade e do bo comportamento. Hai que nas salta, e que ton protagoniza escándalos que son na comitilla durante moito tempo. Cando non se respetan as reglas, dice que algo é contrario a etiqueta. Exemplo, é contrario a etiqueta comer cos pés enriba na mesa, meterse o dedo no nariz ou sacar a lingua durante un baile. Bicos. Non hai nada máis doce nem máis tenro co bico dunha princesa.
É algo raro e precioso que se debe conservar ben guardado nun tarro ou nun currucho do corazón. É lixeiro e voa ao menor sopro. É frágil, non soporta as correntes de aire. O bico dunha princesa ten o poder de transformar as aguas en príncipes e ás veces ao contrario. Trucos e artimañas para despertar as princesas dormidas. O bico parece ser o método máis radical, o máis eficaz. Basta recordar a Bela Dormente e a Brancaneves. Existen embargantes princesas co sono pesado. Neses casos hai un só remedio, o trombón. Un caldeiro de auga é outra boa solución. Atención, tamén as que teñen o despertar difícil. Un príncipe imprudente pagou polo seu error. Cando acababa de depositarlle un tenro delicado bico nos feitos dunha vela dorminte, esta, furiosa por ser despertada, arriba o fedón. Digan que digan, o oficio de príncipe resulta ás veces un traballo moi duro. Trucos e timones para facer calar a unha princesa. Ao día de hoxe non se coñece ningunha solución para facer calar unha princesa. Así está a cousa.